Bueno, vamos facer un plato de merluza a cazuela, un plato típico da zona da Mariña, sobre todo da miña casa, do restaurante Montero de Mondoñedo. Bueno, vamos a empezar con unha salsiña mariñeira, empezamos con un pochado de ceboliña, allo, zanahoria, xamón, pimentón, tomate. Cando esteña todo moi feito, de color así un poquinho doradiña e tal, incorporamos viño blanco e coñac. Trituramos todo e apartamos. Por outro lado, facemos, en vez de cocer a merluza en auga, o que facemos é a merluza a vapor, con uns guisantiños da nosa finca durante 10 minutiños a 65 grados. Logo incorporamos a salsiña que temos triturada, un pouquiño de caldo de peixe, botamos as almexas, en este caso o langostino, da zona de Málaga, facémonos un pouquiño hasta que abra a almeja. Sacamos, unha vez aberta a almeja, incorporamos a merluciña unha vez feita para que colle un pouquiño de sabor, emplatamos según o que vedes na foto.